persoas que van ás protectoras de animais pedindo cans ou cadelas de raza, había que obligarlles a facer terapia. Porque cando te ibas pedindo un animal de raza, baixo o meu entender, só pode significar dúas cousas. Unha, que queres comercializar con el, polo tanto, tes un problema no teu sistema de valores, ou dúas, que tes un problema de autoestima porque o queres utilizar para presumir ou para sentirte máis importante. Co cal, terapia é terapia, imprescindible nos dous casos. Aparte de que che dan ganas de dicirlle: e vostede trae o ter genético? Sí. O ter genético que demostra que vostede é unha persona de raza e no seu árbol xenealóxico non hai mestizaxe de ningún tipo. Ah, non ten? Entón, con que dereito ven vostede a pedir nada de raza, a exigir nada de raza? A ver, mestiza do carallo. Xa non debían de ter animales esa xente, ó carallo. Pero bueno, non vamos ser dramáticas, vamos ir dar a oportunidade, eso, que se fan terapia. Terapia para todo, terapia. Hai moita falta de terapia no mundo. Ala, que vaya ben, que boa falta fai. Uau.